fixiste un percorrido polos rostros do país, a xeografía das caras que se dedican á pintura ou á escultura ou a outro tipo de artes. Básicamente, intento na miña proposta equilibrar todas as tendencias, todos os estilos, todas as edades, a diversidade que hai entre homes e mulleres. Intentei pois ofrecer tanto escultores, pintores, xente que ten novas manifestacións artísticas, como a muralista Lola Goce ou como a interventora de espazos que é Carmen Nogueira. Intentar facer unha proposta o máis variada posible do que é hoxe arte en Galicia. Todos os retratos basicamente son de medio plano porque me interesa que as mans e que a mirada teña unha presencia importante. E eso, ese escenario vai completado sempre pois con elementos que permiten saber que é pintor, que é escultora ou que se dedica a ese tipo de actividade. A miña proposta personal neste tipo de retratos é un pouco que sea que o espectador se note próximo á persona que está fotografiada. Entonces son fotografías feitas todas cun telón de fondo, que ese pano de fondo ven sendo como unha maneira de centrar a atención á persoa que estamos vendo, ¿no? E entón, esa maneira de unificar un pouco todas as fotografías é ao mesmo tempo como un intento de democratizar a súa presenza. Permite que a persona que veña pode tanto coñecer as faces dos artistas nos seus obradoiros, nos seus estudios, como ao mesmo tempo dialogar con cada persoa.